A ver si ahora funciona eh, y hay buena conexión. Me estaba dando problemas, estaba antes vos algo y me estaba dando problemas o, o Facebook. Eh, acabo de compartir, decía, una entrevista con José María Diosdiz, secretario de Asociación Galega. la Defensa da Sanidade Pública, que é unha entrevista que vos recomendo, que vexades porque él explica moi ben eh, cales son as dúbidas que teñen os eh, médicos o persoal sanitario eh, con respecto a ese estudo de prevalencia, de ser o prevalencia que estaba facendo a Xunta de Galicia. Explicaba que se estaban facendo mal os test ou que, dende o seu punto de vista, dende o que o prospecto de como se debe facer ese test, e o que se está facendo pois hai unha diferencia tamén explicaba pois as diferencias entre o estudo que se vai facer dende o estado que foi anunciado polo ministro Salvador Illa e o estudo que se está facendo aquí entonces todas esas pequenas dúbidas que fostes eh, transmitíndome por mensaxe privada e demais pois tratei de poñelas e eh, preguntarlle a Xosé María Diosdiz Decía vos tamén, eh, antes de que me interrumpira a tecnoloxía, eh que bueno que debemos ser cuidadosos que hay muitísima noticia falsa, que hay muitísima noticia que o que busca intoxicar o debate, desviar o debate. Eh a portada de Oxe del Mundo e a entrevista que lle fixeron a señora Ayuso Oxe pois eh mostra diso, mostra de que moitas veces o que se intenta é eh, frivolizar a política e eh, debemos ter cuidado con iso, porque eh detrás hai toda unha campaña de eh, maquillaxe eh, das, dos, dos erros cometidos, hai unha campaña de maquillaxe da desfeita que se fixo, a decir, o que busca ese tipo de, de prensa e eh, pois, desviar a atención sobre os problemas reales que son pois, os resultados de todas esas políticas que durante anos se levaron adiante. Non? Entón, Moito ollo con estas campañas, de desvie... de... son campañas de fume para desviar a atención, debedes ser conscientes de iso, debedes, por favor, contrastar a información, non quedar vos solo cotitular, revisar o corpo das noticias, porque eh, no corpo das noticias moitas veces se desdí o que se está anunciando no titular é algo, é unha estrategia moi habitual e, e penosa, é penosa e patética, pero é unha estrategia que se sigue. Nesta semana procurarei eh, facer unha entrevista a como a, xor, a un xornalista que eu penso que é unha das persoas pois, máis serias e é un referente que é David Lombao, é un referente para min eh, nas redes sociales, tamén un referente de xornalismo, do xornalismo serio, responsable, objetivo que se está a facer, que é o de praza pública, que hubo recomiendo siempre que por favor sigades eh, Praza Pública, eh, el diario eh, o Galicia Confidencial también no es diario, pero Praza Pública para mí es un referente porque siempre van a poner eh, los documentos, siempre van a documentar o que siempre van a analizar. Y está habiendo problemas ahora de mirar las estadísticas de prevalencia de COVID en, en Galicia. Por lo tanto, esta semana falarei con David Lombao para que nos explique qué o que está acontecendo a nivel xornalístico e a nivel estatístico tamén con esos estudos de, de da incidencia da covid en Galicia. Quería tamén volver a vos a responsabilidade, de decir, eh eu onte, por exemplo, veía a Fernando Simón eh os titulares de que a broncou os xornalistas, eh Fernando Simón non abroncó a ninguém, Fernando Simón o que fixo foi unha clase magistral unha vez máis con unha paciencia infinita para recordarnos que aquí moita xente se estivo xogando a vida os, o, o persoal sanitario se estuvo xogando a vida en todos lados, en todas as comunidades por lo tanto, cuidado ca linguaxe que frivoliza eh, o sobreesforzo que tiveron que facer esas persoas esas traballadores e traballadoras que estiveron tanto no campo sanitario como a xente que estaba traballando En primera línea, cuando todos estábamos y todos eh, seguimos ¿no? confinados, pero sobre todo en los momentos más duros. Por lo tanto, esa responsabilidad individual que es importante es muy, muy, muy importante que no perdamos de vista que todos y e todas tenemos a nuestra responsabilidad individual. Por favor, portad vos ven, por favor, sede, eh, tede precaución, no. botemos todo por terra, porque por correr moito, ás veces se vai todo, se, se desfai todo e temos que volver atrás. E como ben decía Fernando Simón Gonte, o persoal sanitario, especificamente todas estas persoas que estaban nas, nas unidades de emergencia, nas, nas UCIs, eh, non, non van poder aguantar outra oleada eh temprana de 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 mortes de de enfermos da covid e de complicacións con enfermos especialmente os que teñen eh multipatoloxías, non? Eh que son precisamente onde hai máis incidencia ou as residencias de ancianos. Eh Eu decía vos a semana pasada que estaba moi sorprendida e incluso indignada con que o presidente seguira as as eh comparecencias na televisión galega. Eh sigo vendo que sigue a mesma dinámica. Eu me pregunto por que non hai médicos nin persoal eh de laboratorio, nin nin científicos nas nas eh roldas de prensa de Feijóo non vexo outras roldas de prensa noutras comunidades autónomas e vexo outras outros países e non só sale o responsable incluso eh, moitas veces eh, non sales o presidente o que salen son os responsables de saúde pública a dar as explicacións pertinentes Y é moi curioso que aquí en Galicia o único que sale na televisión galega facendo pois, incluso comentarios médicos e dando información pois, moitas veces contradictoria, porque logo a contrastamos e vemos que é contradictoria, é o presidente da xunta. Eh, me parece que esta dinámica ten que mudar inmediatamente o que necesitamos son especialistas sanitarios, especialistas médicos, epidemiólogos de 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 peso que nos explican que é o que está pasando. Un presidente da Xunta pode explicar as medidas eh que está tomando o seu goberno en funcións, que recordemos que está en funcións e aínda a semana pasada foi a, a segunda vez que asistiu ao Parlamento en eh, mes e medio. Eh, penso que non é, eh, o sea, que non é aceptable nin é aceptable, nin é aceptable tampouco que se esté desviando a atención e que se esté intoxicando eh, a información que nos chega do País Vasco. Oxe, mesmo tamén compartín un vídeo da Euskal Televista onde nos explicaban as condicións do, do desescalado na fase 1 eh eh no País Vasco. E por qué? Pues porque medios como a Voz de Galicia e outros están indicando, están intentando buscar conflicto eh eh intoxicar o debate tamén eh con coas decisións que se tomaron aquí con respecto ás comarcas ou ás provincias ou ás visitas ás segundas residencias. Hai que ver o que se pediu dende a Xunta de Galicia e hai que ver o que se pediu do dende o goberno vasco e as presións que fai o goberno vasco e as presións que fai o señor Feijó dende o goberno galego que me parece que non son as mesmas e incluso son contradictorias e seguides como eu estou seguindo pois todo eh, todas as rolas de prensa e todas as peticións que se están facendo e todas as, as reclamacións que se están facendo Por lo tanto, unha vez máis responsabilidades seriedade pero non solo para Enfrentar para evitar contagios y para evitar que vayamos para atrás otra vez, sino también a la hora de informarnos, te den mucho, mucho cuidado porque hay muchísima campaña de, de fume ahora mismo. Hay otra cosa que me gustaría que revisárades y eh, este es un llamado para aquellas asociaciones y organizaciones medioambientales que están afectados por estos contratos que está. Eh, votando botando para diante a xunta aproveitando que estamos confinados e confinadas. Si alguén de alguna asociación ou organización quere falar sobre que o que está acontecendo cos eólicos, por exemplo, cos, eh, cos, eh, cos proxetos medioambientales que non teñen neste momento capacidade de presentar Alegaciones ni enmiendas, y Asunta de Galicia, aprovechando la cobertura de la COVID, está haciendo y está tomando, parece que medidas que son cuestionables. Si alguno de vos quiere hablar y quiere explicar qué es lo que está aconteciendo, por favor, contactad conmigo por mensaje privada. Y una última cosa, y es que, eh, por favor, también compartid y avisad a la gente, ¿vale? de, de, de organizaciones pues, que quieran hablar sobre este tema. Una última cosa y es que. Eh, bueno, eso me fue yo santo ahora mismo. Eh, que eh, si te des alguna eh, pregunta, alguna duda sobre o que, o que se está falando en otros lugares, en otras comunidades. sobre o tema das eleccións, porque non é só as eleccións aquí, senón as eleccións no País Vasco e tamén hai debate sobre eleccións ou a celebración das eleccións en, en Cataluña. E, eso era o que vos quería, facer, o que vos quería comentar. Se está abrindo outra vez o debate das eleccións autonómicas, de, de celebrar as eleccións autonómicas en xullo. cuando los médicos nos están diciendo que este estudio de seroprevalencia no es adecuado y e que puede haber más incidencia, cuando aún no se sabe eh, muy bien afectación que tenga COVID en Galicia y estamos viendo que esas estadísticas que se están manejando son un poco, cuando menos, raras. Eh, eu sería moi prudente. Eu entendo que xullo é demasiado avanzado, eh demasiado cedo para facer unhas eleccións en Galicia, en mesmo no País Vasco, pero bueno, o que fagan no País Vasco é cousa deles, evidentemente. Vexo que dende a oposición hai certo eh rexeitamento a celebrar as eleccións en xullo e certa prudencia, e están chamando a prudencia. Eu entendo que é o adecuado eh, me parece que non se poden celebrar unhas eleccións cando temos unha desigualdade en información e en presencia mediática tan grande como estamos tendo. É antidemocrático, é inxusto. Se o señor Fijo leva todo este tempo aparecendo na televisión galega e se valorades a presencia da oposición na televisión galega durante todo este tempo, é vergoñento. É dicir, que non hai Non hai, non hai por donde coñelo. Eso é totalmente antidemocrático. Unhas eleccións teñense que celebrar en igualdade de condicións. Unhas eleccións teñense que celebrar con toda presencia de todas as forzas de oposición en igualdade. O que non pode ser é que o señor Fijo teña propaganda da televisión galega o seu dispor e os líderes da oposición apenas aparezan na televisión galega me parece que non é nin adecuado. Primeiro, por razos sanitarias. Me parece demasiado prematuro. Pero, por outra parte, por unha cuestión democrática. Ten que haber igualdade de condicios para que a oposición pueda exponer abiertamente e sin trabas os seus programas electorales. Ese era eh, último comentario que vos quería facer por hoxe. Nada más, eh, mirad, por favor, la entrevista que yo acabo de hacer a José María Diosdiz, que es muy, muy eh, educativa sobre cómo se están haciendo los estudios de seroprevalencia en Galicia, a diferencia de los estudios y a reclamación de los sanitarios. Y, por favor, se responsables. Veña.